A festa de papaventos de Olivia. É o día perfecto para un picnic, non si, Edwin? Un pouco vento non lle fai dano a ninguén. Ai, ai! Ai! Pero que día máis ventoso vai? Eu non sairía fora se fose ti. E por que non? O vento vai te levar dereitiño á lúa. Á lúa, sen unha nave. Pois, supoño que poderías usar unha nave. Ou se cadra un barco pirata. Xa o imagino. Cara onde imos, capitán? Cara á lúa! Sí! Asombroso! Hola! Hola, home da lúa! As amarras! Que vento máis forte! Oh, papavento xeitoso! Grazas! Hai que facelo! O que? Voar papaventos! Con este vento os nosos van voar máis alto do que nunca voou ningún outro! Pero, Olivia, nós non temos papaventos. Daquela temos que facelos! Sí! Mamá, tes algo que poidamos usar como papaventos? Oh, ides facer papaventos. Necesitades axuda. Eu fixera un moi grande de pequeno. Fixera o con xornais, variñas, panos e cordas. Queredes coller este? Grazas, papá, pero buscábamos algo un pouco máis vistoso. Vistoso? Vale, imos ver o que teño. E ti que, William? Queres facer un papaventos comigo? Vou tomar iso como un non. Lazos, cinta, corda... Todo isto é vos vistoso, pero non sei como ides facer un papaventos. Deixamo a min. Se alguén me necesita, estarei creando no meu cuarto. O que ela diga. Eu acabei o meu papaventos. A ti que che parece? É un papaventos, é un transporte para robots. Moi ben, Ian. Imos probalo. Non podes voar un papaventos sen corda, e non hai máis. Francín, facemos papaventos e necesitamos... corda. Teño algo moito mellor. Fío dela. É da miña gata Gwendolyn. Seguro que non lle importa. Grazas, Francín. Grazas, Gwendolyn. Fío completa transporte aéreo para robots. Por que non faz ti tamén un... Hai vento para 100 papaventos. Podería facerse unha festa deles. Oh, unha festa de papaventos. Temos que enviar convites. Convidamos a nosa festa de papaventos. Oh! E agora a converter os convites en... avións de papel. A quen convidaches? A todo o mundo.
Canta máis xente veña á festa, moito mellor. Todo o mundo preparado? Preparado. Vale. E vos tamén estades preparados? ¡Preparados! Mirade, que grandes son! Onde vai o teu Daisy? Na casa. Por se non o sabías, Olivia, non vai vento. É certo. E logo, que foi del? Se cadra marchou voando lonxe. Vaya, non se pode controlar o tempo. Agora está ventoso, despois ven a calma. Pero que hai de bo en facer papaventos se non poden voar? Supoño que haberá que gardalos para outro día. Haberá que Sí, deixar que vai coa outro pelota. día. Esperade, onde ides todos? E logo que pensas? Á casa. Sinto, Olivia, sen vento non hai festa de papaventos. Que importa se non hai vento? Ata hai unhas horas non había papaventos. É que agora imos fabricar o vento? Pois, non vexo por que non. Ei, por que non sopramos todos? 1, 2, 3. Supoño que este vento non chega. Só temos que pensar mellor. Moito mellor. Ajá! A de unha, a de dúas. É fresca, pero penso que seguir pensando tampouco funciona. Cando pensar mellor non abonda, só podemos facer unha cousa. Pensar mellor aínda. Ian, vai buscar a túa tenda. Sí! Está preparado? Está, con forza, Ian. ¡Que guai! Con forza! ¡Dalle! Funciona. Damas e cabaleiros, vento. Mamá, papá, William, hora dos papaventos. ¡Qué ben! Moi ben, Ian, sigue pedaleando. Non o podo creer, nunca vira tantos papaventos voando. Penso que aínda cabe un máis. Que ben! Iso é Impresionante, genial. moi ben. Grazas, pero aínda lle falta unha cousa máis. Agora está preparado. 3, 2, 1, ¡vamos! Encántame este día tan ventoso. Está. Que tal? Perfecto, papá. Pois agora, a dormir. Pero, non podo dormir. Só podo pensar en voar a bolboreta. Podes facela voar nos teus soños. Bo as noites, Olivia, o día rematou. Non podo ir dormir. Tantas cousas que quero facer eu. Deítome, non podo deixar de pensar en mañá e nas cousas que poden pasar. A montaña que escalarei, o cadro que eu pintarei, o cabalo que terei que domar, ou o trapecio no que voarei. Princesa, médica, escritora, astronauta, desde a selva ao ancho mar. E sen protestar vou seguir, pero eu non quero ir dormir. E aínda hai tanto por facer. Boas noites, Olivia.